Benvidos un venres máis á Senda Cultural. No programa de hoxe atopámonos na Alameda de Pontevedra, porque aquí hai dispoñibles dúas exposicións. Por unha banda, Memoria dun confinamento, unha mostra de 15 veciños e veciñas da cidade. Por outra banda, 60 días de alarma, unha exposición do fotoxornalista Ramón Leiro. Pero estas non son as únicas exposicións que están dispoñibles esta fin de semana na provincia de Pontevedra. Achegámonos agora ata o museo. Continuamos coas exposicións do Museo de Pontevedra. Ali seguen dispoñibles dúas mostras, a de Debusantas e a de Leopoldo Nóvoa. Esta última naceu con motivo do centenario do nacemento do artista. A exposición reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa traxectoria creativa. Dende os seus primeiros anos en Uruguai e Argentina, pasando pola súa estadía en París e rematando coa súa etapa na Armenteira. A comisaria desta mostra é Rosario Sarmiento. A mostra de Debusantas recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. En total, preto de 130 obras de 40 ilustradoras que van dende as pioneiras de finais do século XIX ata as máis modernas da década de 1990. As comisarias desta exposición son Marta González e Xosefina Alix. As dúas exposicións estarán abertas ao público ata o 30 de setembro. Pasamos agora a Cambados. No Pazo de Torrado segue aberta a Mostra Foz, unha exposición de Santiago Idáñez. Nela, o pintor andaluz escolleu obras de diferentes temáticas e etapas, como por exemplo un rostro humano, paisaxes, animais e incluso unha montaxe con caixiñas recicladas coas que Idáñez pretende abrir unha ponte entre o norte e o sur de Europa. A mostra estará dispoñible ata o 20 de setembro. Outra das exposicións dispoñibles tamén esta fin de semana en Cambados é a de Manolo Paz. Os Mares do Mundo presenta un conxunto de 4 bloques coloridos elaborados con redes rescatadas da reciclaxe. Podedes visitar esta mostra na Praza de Fefiñáns ata o 16 de setembro. E de Cambados pasamos agora a Poio. No Mosteiro está dispoñible esta mostra de Diego de Giraldez, unha exposición que está formada por 15 cadros e unha escultura e que está baseada na corrente nas naturalismo, abstracción e surrealismo. Esta exposición estará dispoñible ata o 15 de outubro. E das exposicións pasamos agora ás festas e achegámonos ata Vilagarcía de Arousa con San Roque. Hoxe arrancou a programación das festas de San Roque de Vilagarcía de Arousa. Durante esta fin de semana haberá actividades para todos os públicos. Mañá sábado a programación comezará ás 12:30 co Festa Clown a cargo de Super Roquiños. Ademais, a 1:30 no barrio de San Roque tamén haberá pasarrúas. Xa pola tarde, ás 7:30 na Praza da Segunda República, continuará a programación do Festa Clown con cirqueiras, da compañía Cultura Activa Producións. A continuación, ás 8:30, máis pasarrúas coas gaitas da Nosa Señora da Xunqueira. Pola noite, máis actividades. Ás 10 volverá a repetirse o acto de cirqueiras na Praza da Segunda República e ás 11, no Parque da Xunqueira, será o concerto Son da Casa de Arosa Bei. O domingo, máis cultura con pasarrúas ás 12 e con Festa Clown ás 7:30 na Praza da Segunda República. Nesta ocasión será a quenda de Pandemia da compañía Peter Punk. A continuación, ás 8:30, máis pasarrúas co grupo de gaitas Brisas do Río Ulla. E de novo Pandemia na Praza da Segunda República ás 10. Para pechar a fin de semana terá lugar o concerto de Kiko Veneno ás 11 no Parque da Xunqueira. Continúa a programación do Reinicia o Verán de Poio. Mañá sábado ás 9 na Praza Alfredo Romai Besada de Samieira haberá poesía musical a cargo de Alda Olado. E o domingo tamén ás 9 na Praza da Chousa de Combarro, circo con Hell Brothers Circompacto. Non volo podedes perder. E pasamos agora a Pontevedra, porque ali segue dispoñible a programación das festas da Peregrina. Pero antes lembramos que segue tamén dispoñible a Feira de Artesanía Chalana e aproveitade esta fin de semana, porque esta feira pechará este domingo as súas portas. En total, 12 casetas dispoñibles no Paseo Antonio Driozola,
nas que poderedes atopar multitude de deseños, dende sollería e instrumentos tradicionais ata, por exemplo, produtos de cosmética. Por outra banda, esta é a última fin de semana de concertos das festas da Peregrina. Tanto mañá sábado como domingo haberá xigantes, cabezudos e pasarrúas pola cidade. En concreto, polos barrios de Campolongo, Monte Porreiro e San Roque. Ademais, continúa tamén a programación de Ventrevellar, coas actuacións de O Cardume e do Mago Rei Midas mañá sábado e de Muiñada e Monstros no Camiño o domingo. En canto aos concertos, mañá sábado ás 10 da noite na Praza da Ferraría será a quenda de Moloc. Ás 10:30 na Praza de España de Daniel Minimalia e á mesma hora nas pistas de Campolongo será a actuación de Pablo Lesuit. O domingo na Praza da Ferraría ás 10 actuarán os Carunchos. Pouco máis tarde, ás 10:30 será a quenda de Rosa Cedrón Dúo na Praza de España e nas pistas de Campolongo de Dela Cazans. Mañá sábado en Barro será o concerto de Son das Tabernas. A actuación levarase a cabo no Couso ás 9 da noite. E o domingo, enmarcado tamén na programación de Conve de Barro, será a quenda dos grupos de cámara da banda juvenil de Barro. Nesta ocasión, a actuación será ás 12 na explanada da Cancela, na Portela. E en Meis, esta fin de semana, hai numerosas actividades culturais. Comezamos polas que se celebrarán mañá sábado. Ás 12 haberá unha ruta a cabalar por varias rúas do concello. E a continuación, a unha sesión vermú coa actuación dos Lolailos. Xa o domingo ás 9 da noite, concerto da banda de Bertula en Paradela. Unha actuación que contará coa colaboración das Lembranzas. E pechamos a senda co concerto que dará este domingo Carlos Núñez en Marín. A actuación está enmarcada dentro da xira Lugares Máxicos e terá lugar no Parque dos Sentidos ás 9 da noite. As entradas podedelas mercar en ataquilla.com. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis exposicións, con máis concertos e con máis cultura. Ata logo!